Pois moi boas. Vou facer un brazo de gitano para o bizcocho, para facer o bizcocho. Os ingredientes: 80 de azúcar, 100 de fariña, 4 ovos e un pouquiño de mel, moi pouquiño. Agora vou poñer a batir os ovos co azúcar hasta que duplique ou triplique o volume. E depois, desde que esteña todo batido, pois hai que incorporarlle a fariña, pero fora da máquina, con unha espátula, así en movimientos envolventes. Xa teño o forno encendido a 180. Aquí teño a placa xa preparada co papelito, que lle botei un poquito de mantequilla, o papel este encerado, pero bueno, sempre lle boto un pouquiño. E vamos allá. Vamos botar os ovos. Vamos a ver. 4 ovos. E o azúcar. Aí vai. É un poquito de mel, pero así un chorrete, un chorretito así. Nada, xa está. Listo. Vale, pois agora vamos poñer a batir. Xa vos digo, hasta que duplica ou triplica, hasta que esteña ben batido, vale? Que xa se ve moi espumoso para que colla moito aire. Bueno, pois agora xa está. Mirade como queda. Quedou que subeu muchísimo, A verdade que quedou de maravilla. Bueno, pois agora vamos incorporar... perdón. Hai que incorporar a fariña. Pero xa está pasada, vale? Paseina polo colador, xa está un poquito peneirada, para que non leve moito grumo. Non a vou botar toda xunta, Vou a botar así. A mitad primeiro, incorporar, depois botar outra mitad. Vale? Así. Mira que boa pinta ten. Vai quedar un brazo de gitano precioso. Así. Vamos a botar agora o resto. Aí vai. Moi bien. Perfecto. Aí vai. Vale, vou acabar de... Bueno, xa incorporei e xa os vaciei na fuente. Agora, nada, estiralo así un poquito, que vaya máis ou menos igual por todo. E metelo ao forno. Pero bueno, no forno ten que estar 5 ou 7 minutos, Se está ben quente, non se pode deixar que se toste moito, vale? Porque senón despois non queda flexible para podelo doblar, para envolvelo. Esta vai relleno de fresas, que agora a fresa está pois moi ben, e estamos xa en temporada. E vai levar nata, con un pouquiño de queixo mascarpone e fresas. Vai quedar riquísimo. Ala, isto vai para o forno. Bueno, pois xa vedes como está, como saliu. Agora teño que sacalo daqui do papel, pero está moi quente, entón teño que esperar a que me enfríe un poquinho. Vale, ao final tuvo 11 minutos no forno, non o debía de estar bastante quente, entonces agora voulle poñer outro papel por encima, voulle dar a volta e xa vou enroscar, para deixalo xa enroscado para que vaya collendo forma, vale? Vedes, estou sacando o papel, vedes, para que deixades que se vai despegando ben. Home, hai que sacarlo con cuidadito, vale? Pero... aí vai. Listo. Agora vou enroscalo, vale? Vou non enroscar para que me colla a forma. Vedes, pero vou enroscando xa co papel. Entonces isto agora xa me queda así, enroscado, e así xa colla a forma, vale? Aí está, ves? Aí está. E agora hai que preparar o relleno. Bueno, pois agora para o relleno teño 400 de nata, ben fría. Eu xa metín o bol tamén, hai veces que meto xa tamén un pouco na nevera. Vamos botar a nata, 400, 2 botes de 200, porque é para botarlle coas fresas e máis para adornar un pouco. E 100 de azúcar.
vale? Así. Ahora isto vou no poñer a batir. Cando xa casi tiña batido, voulle botar 50 de mascarpone. Non por nada, porque despois aguanta mellor a nata. Porque senón a nata montada depois parece que se baixa un pouquiño. E así con un pouquiño de queixo mascarpone ou de queixo de untar, pois aguántase mellor, queda un pouquiño máis dura. Vale? Vamos poñer a máquina a andar. Bueno, pois xa vedes como está montadísima, vedela? Xa lle botei o queixo e mirade como está, vedes? Está super montada. E co queixo dalle corpo a nata, entonces aguántase mellor, vale? Vedes? Mira, está super montada. Bueno, pois agora vamos preparar para botarlle o seu relleno a este brazo. Bueno, agora vou emborrachar un pouquiño, con un pouquiño de almíbar, antes de botarlle o relleno. E o almíbar faigo con unha pouquiña de auga, botolle medio vasito de auga bueno, medio vasiño, ou medio vaso de auga, ou algo menos, pero bueno, medio vaso, vale, e 4 cucharadas de azúcar, e cando o azúcar está xa desfeito, poño o lume nun cazo, e cando xa está desfeito, deixo un poquito máis, e listo, vale? Así que isto vai quedar de rechupete, polo digo eu que queda de rechupete. Xa veredes, emborrachalo un poquinho, aunque o bizcoito é super blandiño e está moi rico, aunque non leva nada, nada máis que ovos, azúcar e fariña, pero bueno, está moi ben, está super blandiño, así. Agora vamos botar a nata. Bueno, pois agora vamos coa nata. Vamos a botar nata montada, ben rica, e despois botamos as fresas, e despois envolvémolo. As fresas xa as teño aquí picadiñas, vale? Vamos. E vai para que non se faiga o vídeo demasiado largo, vamos cortando. Bueno, aquí xa está, coa nata e coas fresas. Agora hai que envolvelo despaciño, ben envolto, e despois botarlle a nata por encima e adornalo como queiras, vale? Eu creo que está moi ben, vale? Ala, venga, vamos seguir. Bueno, agora xa o envolvín e xa lle botei a nata por encima. Agora estoulle, bueno, pois pasando así un pouquiño para que quede un pouquiño así, pois curioso, que quede bonito. A ver, ás veces menos e máis, canto máis lle faz ás veces, pois peor queda. Entonces, é que tampouco non é que seña experta, a verdad, non experta nada, pero bueno, gústame facelo. Agora voulle poñer unhas fresas por aí por encima, e creo que isto para a nevera é perfecto vai quedar. É riquísimo. Bueno, chicos, pois aquí está, listo. Vedes? Botei a nata, adorneino con as fresiñas, puxeno no seu paquete, na súa base, e xa está. Agora vai para a nevera. Que vos parece? Non vos lo corto agora para que vexades por dentro, porque está acabado de facer, entonces non vale. Pero, a ver, podese cortar, pero desfaise máis. Vale, veña, pois feliz día a todos. Chao, moitas gracias.